A queimada entre os seus ingredientes leva grans de café, que é o símbolo da mestizaxe das culturas, xa que o café veu da América. Ben, a hora de servirlles a queimada, a algunhas e algúns tocarán vos grans de café, outros non. Os que non lles toquen, non teñen problema, poden dormir tranquiliños toda a noite. Pero aos que lles toquen, e as que lles toquen grans de café, non te asustes, María, non te asustes. Aos que lles toquen grans de café, terá que contar o número de grans que lles toquen. E esa cantidade ten un significado moi importante. É o número de foguetes que hai que botar esta noite. Os que... Atragantouse un grano. Guai. Os que non lles toquen granos, que poden dormir a cachón. Os que lles toquen granos, casados e comprometidos, que se poñan en acción. E digo, ás mulleres que lles toquen granos e non teñan parella, que non teñan preocupación, que aquí está un servidor, monqueimada.com. Sabe pouco, o bruxo, sabe pouco. Que queres ir a mirar? Moitas gracias. Queres ir a mirar? Queres ir a mirar? Vamos a probar. Imos. Vamos, pero eu Vamos a subir a vou probar. levar a señora... Ven comigo, ven que vamos a subir. Al que nos toque ali un café ou algo pa nós. Mon. Ven, muller. Echa café aí como se hubiera mañana. Ven. Claro. Vamos. Hostia, colega. Ole! Se rir tanto me ali quedo- que hai que vir pola queimada, Mon. Porque non hai un micro aquí para... Entre que viene el micro y no, Mon. Me han tocado 12 granos de café. Sí, home, a ver, Antonio. A ver. Te voy a Antonio. decir una cosa. Pocos me parece. Ese é para mí. Eso é pa María. Pero eso xa vai intencionado. Esto queima, non? No. Queremos saber cantos granos. Tens que contar o número de granos que che tocaron. Mon, o meu ten 22 granos de café, ten o meu. E ti como contas así supersónicamente? Joder, porque sei contar, aprendí en A ver, escola. tío, ¿Cuántos tienes tú? Eu 70, polo menos. Pues mira, Digo eu. Mira o que me Compartí, tocou ¿no? a min aquí, chavala. macho, canto Ten morir, moitísimo. ¿no? Qué barbaridad, Mira, ¿eh? Antonio, a ver. 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10. Tu marido estará contento. eu vou beber, Sirve, por favor, sirve. Como se chama? Como o micro? Como se chama? Olga, sirve a Olga, por favor. Son os 200 cuncas. Sí, Non pues. ten 3 cuncas, non hai outra cunca para Olga. A ver, Ai, Dios mío, a min 12 que non me toca. Bebe da miña. Eu esta vez... Eu reparto contigo. El micro, ponte el micro, que no se te escucha bien. Reparto. Si pego ¿Cuántos o micro, granos de café quieres tú? Pego o micro para Ai, vou facer como galloso. Fai, así. Así, Pega aí o así, micro, así. eso. Galloso. Digo, eu reparto os meus, cantos granos queres ti e cantos quedo eu? Cantos dixache que había? Polo menos hai 20. Eu hasta 10. 10, chéganche 10. Ou 11, todo máis 11. pero Vale. cada unha co seu, non? Bueno, se xa cousa nosa, non? Bueno, digo, que non vaya... No, aquí estamos hablando mucho. Aquí estamos hablando mucho, pero Ai, Dios a mío. emotiva no le ha dado. No, eu non é lle verdad. din. Sabedes, sabes que pasa? Olga, eu teño un problema. A mí non me gusta o café. E non me gusta a queimada. Joder, María. Non Pero me gusta a Gusta queimada. o café, pero a queimada na podo tomar. Ti tomaches, a Laura gusta a queimada, creo. Laura. Perdón. Laura. E para nós non hai queimada. Ponte aquí. Cacho, cacho. Pero mira, Laura, Eu quero moitos granos. tazón eu que ha quero traído. Palo cereal. O cacerolo. Está buenísima. Teño que Tá bo. facer o dos granos, madre mía, querida. Morremos, Teño que ir pa vai UCI xa. contando. Morremos. Vai contando. Botoches a propósito todo. No, Ai, o destiño vai... Mañá Madre mía. me levanto da Son cama, naturales, Son naturales, Moiña. Xa vos lo digo. E despois que vai falar? É que Mon antes estive falando con ela así de estranges. Que dice? E contoume que tivo un problemilla co Sí. traxe. Que che pasou?
Bueno, que fai a queimada. Encolleu o traxe, encolleu. O traxe non pecha. Pero é defecto do animal, non do traxe. Este traxe, cando o fui mercar, o que eu facía, que era na Serra do Llerés, en Portugal, proveino e lle dixen ao feitor, que era o señor Constantino, e dixen, señor Constantino, non ten un traxe máis grande? E dixo, el máis non, eu fago traxes para un home, non para dous. Bueno, chicos. Bueno, vale. E veches dous, María non lle deu. No, xa ves. Unha pena. Vais enfadar comigo. Eu No. estou, sabedes que moi a favor das nosas tradicións galegas, son a maior defensora e eu considero que ten que quedar aí, pero, Claro. por favor, gracias e non perdades de facer isto nunca. Nunca. Que sin vos non somos nada, sin estas tradicións. Trataremos. De verdade. Jurado. Sí, sí. Pero Sí, non sí. lle deu, Pero que Eu non sepa me vin. que tú esta noche no tienes café. Exactamente.